Voy a papar más calor hoy. Voy a papar más calor hoy que donde la fabrican. ¿Dónde fabrican el calor? No lo sé. Despois a noite fomos a Ares, el regreso a Pijolandia. Chan, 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 chan. E bueno, fomos a ver ali a Grupo América. Outro día fomos ver a Grupo América SL e esta vez fomos ver a Grupo América SA. Bueno, vimos o Grupo América, xa fixen a súa crítica. Eu quero facer unha crítica máis en profundidade a América, porque a crítica que fixen do Alto do Castiñeiro foi moi curta e despois fixen a de París, que foi de unha barra basada de minutos, e creo que a América merece un pouquiño máis. Nada, simplemente decirvos que son espectaculares a nivel vocal, a nivel musical, increíbles. Repertorio obviamente máis estilo rockero, ainda que botan algunha balada, ainda que botan algún tema un pouquiño máis relaxado polo medio do primeiro pase, pero en xeral son un grupo moi rockero, e ademais rockero máis ben tirando a anglosaxón, como eu digo, non? Pero que molan un huevo, molan un huevo. Como xa dixen na crítica de Asia, América e Claxon están ao nivel todos parecidos. Eu, dende o meu punto de vista personal, o meu gusto personal, me tira máis Asia, pero a nivel musical e a nivel vocal son impresionantes. E a nivel de repertorio igual, a nivel de repertorio tamén. O que pasa é que quizáis me gusta un pouquinho máis o repertorio do Grupo Asia. Xa para rematar, quero destacar 3 temas. Bueno, 4 temas do primeiro pase, polo menos do primeiro pase de Grupo América, ainda que, bueno, ás veces os van alternando, meten no primeiro, no segundo e tal igual, pero que para mí son os 4 temas máis icónicos do repertorio deste ano de Grupo América. Por unha parte, My Way, temazo impresionante. Eu son un amante de Frank Sinatra e cando se bota un tema de Frank Sinatra na verbena me encanta, ademais nunha versión tan relaxada, tan molona como a que fan Grupo América, me encanta. Temos a versión del Por el Boulevard de los Sueños Rotos, espectacular por todo o que significa ese tema e por como interpreta Eder. Despois, a versión de Bohemian Rhapsody, que a min personalmente me parece a mellor versión de Bohemian Rhapsody, fuera de lo que es Queen en sí, ¿vale? Creo que incluso hai grupos, tributos, xa sabedes que hai tributos a Queen, que non chegan ao nivel de América. Eu teño ese pensamento, porque América es que lo borda. E despois o tema de Scorpions de Still Loving You, que me parece un temazo impresionante, e a versión que fai América aínda máis. E non vou falar máis de América, espero facer a finais de temporada quitáis un vídeo formación a formación facendo xa unha valoración xeral do que foi esta temporada 2018 e poder aí explayarme un pouquinho máis de Grupo América, porque creo que o merecen, porque son unos putos cracks. E volvo a repetir, se vedes o nome de América nun cartel, por moito de orquestas que xixades, máis de orquesta que eu, creo que non vais a ser, xa os lo digo agora. Pero se vedes por aí nun cartel Grupo América, Grupo Claxon, Grupo Asia, por favor, aproveitade, que ás veces al ver algo diferente, escoitar algo distinto, axuda moitísimo, e máis nestes tempos onde todo parece ir polo mesmo camiño. Así que, por favor, aproveitade estes grupos que temos, que é unha verdadeira delicia. Día 6! Fuimos a San Salvador de Serantes, parroquia veciña nosa de Santa Mariña, que este ano parece ser que se picaron bastante con nós e decidiron facer unhas festas aí potentes e de peso, E fomos a ver a Orquestra Nevada por unha parte e a Orquestra Charleston por outra. No caso da Orquestra Nevada, unha orquestra que o ano pasado vin... Bueno, creo que foi a primeira vez que a vin o ano pasado. Unha orquestra que me gustou bastante xa o ano pasado, unha orquestra que vin traballada a nivel de repertorio, a nivel musical e tal. Me gustou o ano pasado. E este ano tiña ganas de vela, porque ademais fixeron un fichaxe bastante importante, foise Marcos, vale? Pero chegou outro peso importante dentro do mundo da verbena, que é Óscar Parente, e dixen, bueno, pues este ano hai que velo outra vez e tal. E fui a ver ali a Serantes. E a verdade é que a sensación foi moi parecida a que eu tiven na Nevada do ano pasado. Unha orquestra humilde, unha orquestra obviamente de baile, botan un primeiro pase de baile, creo que botan 2 popurris de valses, con méxicos, con popurris de cumbias clásicas, aínda que, bueno, teñen aí un par de popurris con algún temiña diferente, aí, non diferente, pero un pouco, que ahora todos estamos vendo os mismos popurris de billos, bueno, pois eles dentro diso, pero se intentan un pouco apartar, non? E iso é de agradecer. Botan merengues, quero dicir, un primeiro pase de baile, pero tamén polo medio van metendo algo de actualidade, por exemplo, botan El Patio, botan Mayores, botan, creo que Perro Fiel, Corazón, botan aí polo medio xa algún tema de actualidade no primeiro pase, pero me chama a atención porque é unha orquesta traballada, é unha orquesta que se ve que está feita con mimo, que está feita con cariño, na parte de vestiario, aí tamén se nota bastante Óscar, na parte de posta en escena, de traballar un pouco o tema de coreografías, tema de repertorio, a orquesta sona ben a nivel musical, ten unha boa dianteira con Kimberly, con Cristina, con Iván, con Óscar. É unha orquesta que funciona ben e incluso pode pasar un pouco como Xacobeo, non? Ainda que Xacobeo quizáis é máis estándar no seu repertorio, pero son orquestas que poden chegar a sorprender, porque son orquestas que non son excesivamente coñecidas nesta zona,
pero que cando a xente as ve di, hostia, pois mira, pois tocan ben, pois o fan ben, pois quedan ben. É dicir, orquestas que poden chegar a sorprender naquelas zonas onde non son coñecidas. E Nevada, volvo a repetir, fai un moi bo traballo a nivel de traballo, fai un moi bo traballo a nivel de coreografías, de vestiario, de posta en escena, a nivel musical, a nivel vocal. A verdade que queda moi ben. Como digo, xa falei un pouquinho do repertorio, o repertorio do primeiro pase de baile. Rematan, por certo, con este tema. Canto debedes aprender algunhas orquestas máis grandes, de como se pode rematar un primeiro pase e non tirar todas por el camina de los demonios. Bueno, ben, me gustou moitísimo ese final porque, joder, es algo que non te esperas, porque todos están indo polo mismo, ou rematas con Besos en Guerra, ou rematas con Camino, ou rematas con un tema aí trallero. Pois mira, me gustou moito como remata Nevada, sí señor. Non me gustou tanto como empieza, pero bueno, eso vámoslo falar na crítica de Nevada das festas de Doso, porque foi cando vin a intro, que en ser antes non vin como empezaron. Segundo pase, empezan con música dance, botan unha primeira parte de música de actualidade. Que cancións de actualidade botan? Pois, por exemplo, que vos lo digo agora, El Arrepentido, Déjala que baile, Amor, amor, amor. Despois botan reggaetons clásicos, botan Besos en Guerra, 1, 2, 3, Azuquitar, Lo Malo, El Préstamo, Me llamas, Se acabó el amor, No te voy a negar, Dura y Mi gente. Además tamén botan un tema que ahora lo está petando moi fuerte, que es este mismo. Quiero que todos hagamos palmas. Y despois desa parte de música de reggaetoneo, actualidade e tal e cual, xa pasan a parte de escape e pop rock e demais. Teñen un popurri que a mí me gusta moitísimo como fan, que é o popurri este de pop rock que teñen cara ao final do segundo pase, onde meten The Best, Whatever You Want, Living on a Prayer, You Shook Me All Night Long. Madre mía, qué pronunciation de Oxford que me gasto. Bueno, pues eso, que está moi ben Nevada. Personalmente unha orquesta que me gustou e que queda moi ben. De verdad, queda moi ben en todas as festas e prácticamente en todas as zonas, porque ten un repertorio de baile no primeiro pase con algunha actualidade e despois no segundo pase, pois actualidade e pop rock. O sea que en prácticamente todas as zonas pode quedar moi ben esta orquesta. Moi bo traballo por parte de Nevada. Bueno, toca falar de Charleston Big Band, pero antes de falar de Charleston Big Band teño que facer un lixeiro cambio. E el cambio es... ¡Oh! Mira de que camiseta teño. ¡Qué guapa está, chaval! A camiseta de Charleston Big Band, bueno, falaremos despois dela, porque despois me vades dicir, despois falamos. Bueno, vamos a falar un poquinho de Charleston Big Band, xa falei dela, xa vira en maio en Meirás, así que, como xa dixe no seu momento, todas as orquestas que fora vendo, ou que tiña vistas, non vou falar moito dela, simplemente decirvos que me gustou moito máis que en Meirás, vi unha orquesta moito máis rodada, moito máis empastada, sonando moito máis potente. En feito, unha das cousas que dixen en Meirás é que a orquesta como que lle faltaba reprise, ¿no? Como que faltaba aí algo aí tal. Bueno, pois ese algo que parece que lle faltaba en Meirás xa o tiña en Serantes. Obviamente estamos en agosto, pasaron 3 meses, é normal que isto suele pasar. Pero a evolución de Charleston desde maio hasta agora foi a evolución máis grande que eu vin dunha formación durante este ano 2018. E para min é algo super importante, ¿no? Como xa dixen no seu momento, tamén hai un cambio importante de tendencia. O ano pasado Charleston era unha orquestra actual, pero tiña unha primeira parte moi clásica de baile que estaba moi ben, pero quizáis era demasiado repetitiva, e este ano pues retiraron prácticamente todo iso e decidiron facer un repertorio máis actual ao longo do primeiro pase, con algunhas cousas diferentes que a verdade que lle dan un valor engadido á orquestra que está moi guapo. Por exemplo, o tema de Lela, o tema de La Bikina, o tema de Tu canción aí que está bastante chulo, o tema de Qué bonito en bachata e sobre todo, para min, unha versión impresionante del Emigrante que interpretan Juan Manoia por unha parte e Rita Barreiro por outra, que, como digo, é para min unha das mellores interpretacións que hai na verbena a día de hoxe. En definitiva, unha orquestra que ademais se ve que todo fai con mimo, con cariño, un pouco como Nevada, ¿no? Pero un pouco máis grande, pero se nota que fan o fan con cariño, fan con amor, todo está cuidado, todo está medido, todo está milimetrado, todo está para que funcione todo perfecto, para que saia todo ben, e iso se nota no resultado da actuación. A verdade é que Charleston en Serantes me gustou moito, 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 e o único que eu retocaría do repertorio sería el popurrí de Juan Luis Guerra. Por Dios, orquestas de Galicia, ides retirando xa o popurrí de Juan Luis Guerra, que son os mismos temas todos, hombre, e estades levando todos os mismos temas de Juan Luis Guerra, ya no, vale. E se non montades outro popurrí de Juan Luis Guerra, pero con outros temas diferentes, que eso sí que molaría un cacho. Do resto, a verdade é que non teño nada que decir malo de Charleston Big Band, este ano
me gustan. E eu que sei, ao mellor no mesmo nivel do ano pasado, porque, oye, quitaron, eliminaron ou repararon o problema que eu lles vía, que era ese abuso de baile na primeira parte do primeiro pase, que era moi repetitivo, como dixen anteriormente. Vale, moi ben, eso no primeiro pase. O segundo pase, como xa dixen no seu momento, o segundo pase de Charleston me parece un dos millores ou un dos pases máis cañeros en canto a orquestas dese nivel que temos en Galicia. Bota unha primeira parte do segundo pase con actualidade, todo temas de actualidade, algúns a merengue, algúns a cumbia, algúns a reggaetón. Despois botan un popurrí de música dance e despois un popurrí de reggaetóns clásicos e despois ten un popurrí de pop rock español que está moi guapo, donde meten temas como No puedo vivir sin ti, no hay manera, No puedo vivir sin ti, Princesa, Sin documentos, Mil calles llevan hacia ti, Quiero tener tu presencia, 20 de abril del 90 y Mi gran noche, e despois xa pasan a parte máis dura de rock, aí con Jesucristo García, Vicio, CDC, aí al cañón e tal e cual. Moi ben, Charleston Big Band, moito máis rodada, moito máis empastada e unha das orquestas que máis me convenceu en canto ao repertorio musical e vocalmente deste ano 2018. Eu non sei como fan, pero todos os anos están aí. Todos os anos están aí, mantendo aí o nivel, máis ou menos, unhos anos nun estilo un pouco máis agresivo, outros anos menos, pero sempre están a moi bon nivel estes rapaces da orquesta Charleston Big Band. Por cierto, voy a dar as gracias a Charlie e a toda a orquesta Charleston Big Band, obviamente, porque non só es Charlie, a orquesta Charleston Big Band, a todos, polo regalo desta camiseta, digo ao final porque se non decides, ya lo comprar, bueno, non vais a decir igual, pero bueno, é mellor que dixades a posteriori que a anteriori. Me regalaron esta camiseta, que está moi guapa, me gusta moitísimo o logotipo, sobre todo a C de Charleston está moi guapa. Así que de verdade, graciñas de corazón, tanto por este pequeno agasallo, como tamén por todas as palabras que me dedicades cada vez que me vedes dende arriba do escenario, como cando baixades a falar comigo. Tamén saludos a todos os componentes da orquesta Charleston Big Band, que facedes tamén un traballo excelente. ¡Hala! Esto fue todo de Charleston Big Band. Volvamos a la camisa elegante de Pez Espada. Marraxo pa mí. Bueno, o día 7 tamén fomos a San Salvador de Serantes e ali fomos ver dúas formacións, os dous primeiros pases, porque os segundos non os vimos, porque despois tuven que ir a Maniños a ver a Super Hollywood e a unha persona que andaba pola zona, e xa que andaba pola zona, pues polo menos ir a saludar, ¿no? Que es lo mínimo que se puede pedir. Entón solo vin o primeiro pase de Gran Casino e de Capitol, vale? Que son as formacións que estuveron en Serantes o día 7. Gran Casino, bueno, iba cunha idea de Gran Casino de que iba a ser, de que me iba a encontrar unha orquestra parecida a Compostela, pues dos anos 2008, 2007, 2000, bueno, principios de 2000, mediados de 2000, ¿no? Aproximadamente, unha orquesta máis ben tirando a clásica, con moita música de baile para a veteranía e demais. E sí, obviamente, Gran Casino ten un pouco esa línea. Pero non tanto como pode parecer, porque cando cheguei á festa xa din nos fuciños, porque estaban botando Traicionera, así. E dije, hostia, me cago la hostia, pero así xa de primeiras. Bueno, a ver, obviamente, teñen o que vin eu do primeiro pase, un repertorio máis ben de baile, máis ben de clásico, máis ben destinado á veteranía, pois, por exemplo, Popurrí de Billos, Agárrate Saxo, Popurrí de México, Popurrí de Valses, botan, por exemplo, Baile do Bran, vale, que é un tema moi guapo do que eu recordo ese tema no disco de Salsa Rosa 2008. Onde va a parar eso? Botan, obviamente, temas icónicos de Tito Fuentes, tes a Tito Fuentes na dianteira e, obviamente, Tito Fuentes xunto con Miguel Torres, dende o meu punto de vista, o mellor cantante de copla que temos en Galicia, dende o meu punto de vista, e botamos aí unhas coplas que están guapísimas, que están moi ben interpretadas, como pode ser Tu Pelo, como pode ser A Tu Vera. Entonces van variando un pouco, ¿no? Baile, un pouquiño aí de lucimento de voz, un pouquiño de... Pero, no medio de todo iso, botan temas actuales. Sí, pero non temas de... Vale, sí, bueno, botan el Despacito, botan el Súbeme la radio, botan algún tema do ano pasado. Pero tamén botan deste ano. Sí, botan deste ano. Hoy se bebe, botan Mayores, botan 3AM, botan temas de actualidade deste ano polo medio dese repertorio que no primeiro pase pode parecer moi clásico, moi tal, moi cual. Ou seja que van variando, van cambiando. E eu non me lo esperaba. Home, non me parece mal, porque... Bueno, mira, pues vas variando, vas cambiando, vas chegando a todos os públicos. Bien, mentres non abuses moito diso, tendo en conta que tiras unha orquestra de veteranía e unha orquestra de clásica, pues mentres non abuses diso me parece correcto, oye. Dar un poquito pa todos. No segundo pase só vin a intro e xa vin que ao principio botaban La Isla del Amor e algún tema máis de actualidade. Non sei o que farían despois, a verdad. Pero bueno, me sorprendeu porque me esperaba unha orquesta bastante... O sea, é unha orquesta clásica, volvo a repetir, pero
máis aínda do que ao final resultou ser. A nivel musical moi ben, e a nivel vocal tamén moi ben. Teñen aí a Patricia Crespo, teñen aí a Iria Cid, teñen aí a Rafael, teñen aí a Tito Fuentes, que é unha das mellores voces que hai na verbena de Galicia. E a verdade é que a orquesta está bastante ben. E como digo, me sorprendeu eso de que botaran temas de actualidade xa no primeiro pase, mezclando aí co tema máis de veteranía. Xa para rematar, vamos a falar agora de Capitol, unha orquesta icónica donde las haya, unha das orquestas máis importantes da historia de Galicia, unha das orquestas que marcou tendencia fai non moito, hasta non fai moito. Capitol era unha orquesta que estaba na referencia, sobre todo a nivel de repertorio. ¿Quién lo diría? Bueno, a nivel musical, Capitol, hai moita xente que me di, Capitol a nivel musical non é a mesma. Eu, dende o meu punto de vista, creo que a orquesta Capitol a nivel musical é unha orquesta que non ten nada que envidiar a prácticamente ninguna orquesta de Galicia. Sona moi ben, ten unha sección de ritmo moi boa e teñen 4 metales espectaculares. Eso é o que eu opino. Creo que a nivel musical a Capitol está moi ben. Na parte vocal, volven ao esquema de sempre, volven ao esquema normal. Dianteira parexa, 4 vocalistas, 2 masculinos, 2 femininas. Dueto feminino espectacular, a verdade é que me sorprendeu moito para ben, tanto Bea de la Torre como María Jordán, un saludo para ti. E despois teñen a Juan Carlos Terán, que facía xa tempo que non había nas orquestas, e a verdade vino bastante ben, e por outra parte, a voz de Pablo, non? Como dixen no vídeo de Armonía, pois é igual que Miguel de Armonía, son voces icónicas, son voces inimitables, son voces que nunca máis se repetirán, porque son voces únicas, non? E a voz de Pablo é a voz de Capitol, e a voz de Capitol é a voz de Pablo, se xa son... non se pueden separar. Na parte vocal moi ben tamén, a verdad. Tema de repertorio. ¿Quién vio e quién ve a Capitol? Para min, das orquestas máis importantes, de máis peso e de máis renome, é un dos peores repertorios que eu vin en orquestas dese nivel. Para mí é un repertorio dunha orquesta, pois, eu que sei, pois de... unha orquesta dun nivel medio, o repertorio que leva Capitol, teño que ser realista. Ao principio empezaron moi ben, vale? Ao principio non me disgustou moito, empezaron con El Anillo, quizás un pouco potentes de más, e sobre todo empezaron demasiado potentes porque despois del Anillo botan Palmira Señorial e Flor para Mascar, que está moi guapo e ademais sona a Dios, pero es como un pouco... aí, tes un escalón aí de baixada un pouco gordo, pero bueno. Bien, despois botan o popurri de Suavemente. Ese popurri do que facías ilusión na crítica anterior, creo que foi na crítica de... de quen foi? De Costa Oeste, creo que foi? Do disco de Filadelfia, do ano 2010 ou 2011, bueno, pois ese popurri calcadito. Botan La Culpa e Perro Fiel, moi ben arranxado, sonaba moi ben. Botan un popurri de valses de Vicente Fernández e Rocío Dúrcal, moi ben. No te aferres, nunha versión cumbia, ou así foi, como queredes chamarlle, moi guapa. Botan valses de Laila, Hijo de la Luna e Así bastasen. Bien. A partir de aquí empeza a decadencia completa do repertorio de Capitol 2018. E lo digo así de claro, porque a partir de aquí Capitol me deixou de gustar por completo. Botan El Amante, nun arranxo que está espectacularmente ben. Bueno, bien. Juan Luis Guerra, el popurri de todas as orquestas. La Viquina e a Tormenta, aquí me descalzo, moi ben. Como decía antes, o dueto feminino me sorprendeu moito. E a partir de aquí sí que xa... xa... Reggaetón lento y Báilame, Rosario Mix y El Prostituto, Rompecinturas, La Dueña del Swing y todo esto. Hoy se bebe, vale, bien. Dura, Felices los Cuatro, La Mordidita, El Mismo Sol, Tú me obligaste, La Isla del Amor, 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 Azuquitar, Súbeme la radio y Chantaje, Mayores y rematan con Lo Malo y 3AM. ¿Por qué digo que a mí no me gusta el repertorio de Capitol 2018? Primero porque é un popurri, porque é un repertorio que abusa de temas hiperqueimados na verbena e que prácticamente as orquestas máis normales levan no seu repertorio. É dicir, o popurri de Hermano Rosario, o popurri de Juan Luis Guerra e o popurri de Elvis Crespo levan prácticamente todas as orquestas. E ademais levan todas as orquestas de nivel, bueno, que están ben, pero que non teñe máis pretensión que a de facer disfrutar ao público. Claro, estamos falando de Capitol. Capitol, como dixen antes, é unha das orquestas que marcou máis tendencia en canto a repertorio nos finales dos 90 e principios dos 2000. E me parece increíble que unha orquesta como Capitol, que sempre se diferenciou por ter un repertorio completamente diferente ao resto das orquestas, vaya por esta línea de estandarizarse tanto, aínda encima neste estilo de música, porque sinceramente non lo llego a comprender. Isto é unha das cousas polas que non me gustou o repertorio de Capitol. Segunda, non me gustou porque está mal estruturado. Eu vexo mal estruturado, ou seja,
non sei, é como moi loco. Botan unha primeira parte que está relativamente ben e despois na segunda parte é como que se vuelven moi locos mezclando aí temas do ano 2016, do ano 2015, 2018, 2000, non sei, non lle veixo xeito o repertorio, non? E despois non rematan por explotar toda a calidade que teñen. Non sei se me entiende. Falta mostrar toda a potencia que ten a Capitol. Entonces, temos por unha parte estandarización do repertorio, cosa que en Capitol non debería ser. Segundo, unha estructuración daquela maneira. E terceiro, unha falta de mostrar toda a potencia que ten esta orquestra. Sinceramente, o ano pasado Capitol me gustou moito. Este ano... Pois non me gustou. O repertorio non me gustou. Na parte musical e na parte vocal sí, pero na parte de repertorio lastra por completo a formación dende o meu punto de vista. Non sei, é o que penso eu. Creo que Capitol debería apuntar máis alto. Debería estar aquí. E ahora mismo está aquí, vale? En mi opinión. E estas foron as críticas das formacións que vimos os días 3, 4, 5, 6 e 7 de agosto. Tamén o día 7 fomos a ver a Super Hollywood de Vaniños, pero bueno, como xa critiquei dela, pues tampouco nos vamos a parar a falar máis, ademais de que o vídeo xa se me está quedando moi longo. Estas foron as miñas opinións, estas foron as miñas expresións, cada un ten as súas. Lo importante é respetarse mutuamente entre todos e sobre todo respetar o traballo da xente que está encima e tamén debaixo e detrás dos escenarios das diferentes formacións das que se falan nesta canle. Así que nada, espero que vos gustara o vídeo. Se vos gustou o vídeo ya sabéis lo que tenéis que hacer, petarlo a me gusta. Si no vos gustó, pues nada, compartid, comentad y opinad. Y me estoy quedando sin voz. ¡Hala! ¡Adiós! Yo quiero